Bueno, bo día, moitas gracias a todos, en especial ao Concello de Pontevedra, Concellería de Deportes e Benestar Social, por apoiar un ano máis este reto que vai facer Vítor, que é el reto Ultra Triatón Terras de Astur. Eu non vou a falar de reto, vou a falar de lo que se consigue con este tipo de visibilidades. En este tempo que estivemos facendo campañas deste tipo e retos deste tipo, se ha conseguido prestar atención psicolóxica este ano a 8 familias. Se conseguiu tamén, fai un mes, inaugurar 5 baños de sesos tomizados en toda España. Se ha conseguido tamén el reparto de pañais para persoas que o necesitan. Se ha conseguido tamén que las abogadas loitara polos dereitos das persoas con distintas discapacidades. Entón, é moi importante que este tipo de campañas de visibilidade se continúan facendo. Entón, agora sí que os vou a deixar ao convito que os conte todo o que vai facer e que o deporte, a saúde e a discapacidade son cosas que poden ir da man. Aí os lo deixo. Bueno, bons días a todos. A separación, verdad? Se non é un coñazo. Sí, non. Bueno, como decía Ángela, que porque facemos estes retos de visibilidade, unha porque a mí me gusta e outra porque o falan gallego. O objetivo da asociación é dar visibilidade e cabida a todos os enfermos que realmente están, como que digo eu, ocultos. Este ano foi un ano difícil porque, como dicía antes a outra entrevista, fixemos moitas visitas domiciliarias, porque hai xente que non se maneja coa bolsa como podo manejar eu ou calquer persona. Este é un hándicap que este ano surgeu e aproveitouse e fíxose, non? A visibilidade é a parte importante. Ángela creo que se olvidou tamén de que este ano repartimos non sei cantas mascarillas. 6.000 mascarillas para todos os socios, porque non todos os socios teñen un poder adquisitivo para poder comprar as mascarillas correspondientes, as FFP2. E agora vou falar un pouco do que vou facer en Asturias. En Asturias intentei o ano pasado e casi me costa un divorcio, porque o último día a 4 kilómetros plantei. Miña muller non se cría que eu plantara a 4 kilómetros, pero bueno, está aí rindo porque quería volver. Todo isto foi que o ano pasado nadei moi ben, fixémoslo creo que na natación de 10 kilómetros en aguas abertas, fixémoslo en 4 horas e pouco, fixemos a bicicleta e todo ben, pero o segundo día tive un problema que se me despegou a placa. A placa é a peza que vai pegada no abdomen coa bolsa. Entón, claro, a min cambiar todo iso supome casi unha hora, Tuve que cambiarlo, aparte nunha pista que non é o sitio ideal para iso, e foi o que me fixe perder. A partir de puse un pouco nervioso, caí, pinchei a roda, pero ao final quedamos, creo que foron a 30 ou 40 kilómetros de acabar ese día, que eran 280 kilómetros. E o terceiro día viña a doble maratón, que foi unha maravilla, Foi onde realmente a 4 kilómetros dixen que non quería acabar, quería volver para acabar todo este ano, A moralexa deste ano é que nós temos que nadar os 10 kilómetros na ría de Ribaixella, colleremos a bicicleta e subiremos 2 veces ao Fito, que é un porto da volta ciclista, temos que facelo 2 veces, que son 140 kilómetros, con 10 de natación, e temos un marxen de 12 horas, o primer día, que é o jueves. O viernes temos que facer 280 kilómetros en bicicleta. Digo temos porque fago eu, pero que a miña asistenta é ela, e sabe onde estou en cada momento, pois se me fai falta algo, Temos que dar 3 voltas a un puerto tamén de segunda de volta a España que chama Alta da Reboreda, que son de 80 kilómetros. 3 voltas e depois faise un bucle de 40, que é o final. Contamos este ano a facelo porque estamos máis entrenados. E o sábado é cando facemos a doble maratón. A doble maratón é a miña idea como o ano pasado. Salgo e intento facer os 21 kilómetros de golpe, que é desde Ribaixella a Riondas, e despois son un bucle de 10 kilómetros. Entón, aí vou correndo, andando, trotando, correndo, andando, e despois os últimos 21 para acabar, intentarei facelos correndo. Que conseguimos con isto? O que dicía Ángela, que a visibilidade é moi grande, o esforzo tamén é grande, pero é unha cousa que eu disfruto, porque me gustan os deportes deste tipo, largos, porque se realmente teño algún problema, teño un marxen de maniobra para poder cambiar a bolsa ou o que sea, e aparte porque me gustan as ultradistancias, non hai volta que darlle, Creo que este ano vamos nas mellores condicións entrenados para ir, máis que nunca. A cabeza, que é o máis importante, temos no seu sitio. Pouco máis que dicir, que vamos alá a intentar acabalo. Se primeiro estomizado, enfermo de Crohn, que acaba unha prova que é dun alto porcentaje,
somos 25 participantes solos, eu xa tiña a plaza cando acabei, non? E Dios dirá se po ano volvemos ou non, pero este ano vamos a intentar ir e acabala, que é importante todo isto. Depois, se tendes alguna pregunta, podes preguntar o que queríades. Le pasamos a ti. Víctor, le pasamos a ti. Tino. Bueno, bo día a todos e a todas. Non hai moito máis que decir, non? Primeiro, agradecer a SEI o tremendo traballo que se está a facer para visibilizar e tamén para axudar as persoas pois, con a enfermedade de Crohn ou con colitis ulcerosa ou con enfermedades de tipo intestinal, que somos bastantes. Agradecer ese traballo de concienciación, de información, de axuda en situacións a veces moi complicadas, non? E a pandemia, ademais, trouxonos maiores complicacións todavía as que padecemos a xente que sufrimos este tipo de enfermedades, non? Por lo tanto, o meu agradecemento a SEI e o fago extensivo a todas aquelas asociacións que se preocupan no ámbito sanitario por axudar ás persoas que o necesitan. O meu agradecemento, evidentemente, a Víctor porque é un valiente, non? E porque demostra que os enfermos, as persoas que temos algún tipo de padecemento, podemos facer deporte, podemos facer cousas con absoluta normalidade, non? E ele é o exemplo vivo de que se pode facer. Remate ou non remate, que seguramente este ano rematará, porque total, por 4 kilómetros este ano, que máis dá, total. Remate ou non remate é un héroe e non só no sentido deportivo, sino no sentido personal da palabra. E dentro do Concello de Pontevedra lle queremos transmitir a nosa gratitud e a nosa honra de que leve o nombre de Pontevedra por toda España, por fora de España tamén, porque é un honor para nós que heróis como Víctor representen a nosa cidade, non? E que demostren que, bueno, hai enfermedades físicas que evidentemente o deporte non vai a curar, pero que sí que axuda, non? Axuda tanto do punto de vista físico, de mellora física, como tamén do punto de vista anímico, o cual é moi importante. A cabeciña, a veces, é unha parte importante da mellora das condicións de vida dos enfermos. E Víctor demostra que el ten a cabeza ben amueblada, que todos podemos ter a cabeza máis ou menos ben amueblada, pero que facer deporte, facer cousas, impoñerse retos, tamén é loitar contra a enfermedade e, de alguna forma, doblegala, non? Que a enfermedade non sea a protagonista da nosa vida, sino que nós seamos os protagonistas da nosa vida e a enfermedade é unha circunstancia que está aí e que non pode condicionar todo o que é a nosa vida. Creo que en ese elemento Víctor é un exemplo, a SEI é un exemplo e o gallá tuvésemos moitos máis Víctor e moitas máis asociacións como a SEI en Pontevedra. Simplemente, bueno, insistir no noso agradecemento e na nosa disposición para colaborar en todo o que sea necesario para que este tipo de actividades, de propostas, salgan adiante. E agora non sei se queres preguntar algo, que supoño que se lle queredes preguntar será a Víctor. Agora vamos a ver un vídeo, non? Un inciso, só un segundo, un inciso. Tamén dicirvos que, vale, eu fago ultradistancia, non? Pero que os enfermos, o que lle aconsello eu é que empecen pouco a pouco, pois como empezou Tino, a andar con 10 km nunha bicicleta. Iso xa é facer deporte, por exemplo, non? Ou xente que fai caminatas de 10, 15 km, pero está activo. E outra cousa que quede claro é que eu nunca poño en riesgo, que moita xente pensa que poño en riesgo a miña salud. Non. A miña salud é o primeiro. Se eu chego ali e sago o primer día de natación ou me pasa algo, miro que non me encontro ben ou que me mareo, son o primeiro en plantar, porque vida só hai unha, e hai que conservala, non? Iso é unha cousa moi importante que temos que ter todos que facemos deporte en conta. A veces as metas non é acabar, sino encontrarse mellor. Unha cousa que eu quería dicir coa base do deporte, que eu cando empecé a entrenar xa isto fuerte, que creo que foi no mes de junio, eu pesaba, que me corrija a muller, creo que eran 56 kilos, non, Tita? E ahora mesmo estou en 64.
hai xente que entrena ou intenta adelgazar, eu entreno para intentar engordar. Que pasa con 64 kilos? Que cando veña ahora o otoño fuerte, que veña o brote do Crohn, eu me encontrei mellor. Eu non tiña que estar empotrado no sofá unha semana. Por qué? Porque eu teño unha masa muscular, teño todo o que é o abdomen moi fuerte, entonces cando vengo cólico, pois eu tomo de cachondeo como quen di, non? Eu sigo facendo vida normal. E si estes anos, creo que estou pasando un inverno maravilloso por ese sistema, porque collo masa muscular no verano facendo retos ou deporte máis extremo, e cando chega no inverno que non faz nada, pois realmente o Crohn para min é pasaseiro. Iso quería dicir. Moitas gracias. subir. Cuidado, chico, cuidado. ¿Qué? No te me Es emociones. muy duro, ¿eh? No te me emociones, no te me... Bueno, emocionate, que sí. Está emocionado, pero es para lógico, emocionarte, Tito para tamén, emocionarte. porque é duro, pero gracias a este tipo de cosas se lo consiguieron este ano por primeira vez, que levamos moitos loitando, que hai a asociación de estamizados a nivel nacional e daremos o salto a nivel internacional. Eso é moi importante e a iniciativa sale desde aquí. E esos son os retos que fai Víctor. Bueno, es que fai Ángel tamén. A pequena empresa que nos apoia. Iso
é moi importante, non? Que eu isto non podía levar a cabo se realmente hai empresas que nos axudan durante todo o ano a facer este tipo de cousas, non? Porque isto acarrea uns gastos, non? Se mirades aí, realmente a bicicleta o peor que pode haber é a miña. Aí todo o mundo vai con unha cara, vai con unha, verdad, Tita? Vai todo sofisticado. Nós somos bañados, porque aí temos tres empresas que, pois, como pode ser Mangos de Baixas, ou Piccolo, ou sí, que te axudan con unha pequena cantidad, entón aí vas juntando material para facer estas cousas, non? Vas mellorando. Este ano, por exemplo, levamos unhas rodas millores que creo que podemos beneficiarnos disso, non? Pero que tamén o pequeno comercio que hai en Pontevedra que nos bota unha man, aprendendo do ayuntamiento e outros sitios, pero realmente isto é o fundamental de todo isto. Pero con máis, moitas gracias e pouco máis, non? No, xa non quero dicir nada máis. Ti que xa quedaste calado. Xa quedei calado, sí. Xa quedei un pouco sin impactar, porque depois de que te faz ti 200 km, decir que eu con 10 pago algo... Hostia. Dímelo a mí que me duele el culo. Vouche contar un caso. Chegou a nos, verdad, chegou un chaval que tiña 3 bolsas. A todo o mundo pode valer, 3 bolsas, se contéis xa ou non. 3 bolsas de irio, non, tiña de orina, verdad, usaba pañales, operar. Entonces, o chaval pesaba 120 kilos tranquilamente. E hai 2 anos, na última Pontevedrada, estaba aquí para o tío facía Pontevedra Santiago. E dixo, que tal? Me va, non, eu xa estou noutra liga. E como noutra liga? Eu xa fago caminatas de 100 kilómetros. Encontrase, chapó, e o tío baixou a 65 kilos. No mellor da vida día. E peor non é iso, que a conta de un camiño, de andar, fai a andanga da culota, que son 100 kilómetros de noite, e son levo a meu sogro e a muller. O sea, contaderos, aí xan todos de peso. Sí. Non podes ir solo. Acompañarme. Oye, pois ao final, no, vai meu sogro, vai miña muller, vai miña amigos, ao final soltamos unha piña de 10 ou 15, e os 100 kilómetros faise nada. Oye, pero pouco a pouco, claro, empezou con 5. Sí. E o chico de dicime, eu facía, a mañana levantábase, iba agora e volvía. E traballa, fíjate, iba agora e volvía todos os días. Hostia, por fin de semana xa non vou agora, xa vou hasta por Dillón. Pois, costa máis, pero vas, empezou, e agora está. Pois empezas por pouco. Claro, evidentemente. Bueno. Muchas gracias por el apoyo. Gracias a vosotros.